Ben, antes falábamos, preguntáballe o doutor Amadeo se lle gustaba os burros, a ti? A mí encantan. Sí. Son símbolo do noso rural, da nosa Coñeces tradición. Escairón? Para a tradición a que teñen ali, no Sabiñao. Habría que ir hasta ali hoxe, Sí, pois veña, imos ver. Quen anda por ali? O noso compañero. Quen está por Escairón? A ver, Óscar. Oh, perigo. Óscar. Compañeiros, Bueno. aquí está a Fórmula Burra. Ai, Dios a mío. tope en Escairón. Xa vedes como temos a escudería. A saída foi perigosa. Están intentando montarse un dos xinetes caeu, pero aí temos os jockeys todos en riba. Temos a un moi pequerrechiño, un de 5 anos que vai en riba de Lupita. Increíble. Compañeiros, por favor, José, é que isto é increíble. Compañeiros, isto é unha barbaridade. Aí tedes a ese neno de 5 anos subidos a Lupita, que é unha auténtica preciosidade. E nós estamos por aquí coa organizadora, un das membros da organización, que xa son 75 anazos montando esta edición. Agora mesmo, que estamos vendo? Que é o que vai pasar aquí? Pois o de costumbre, dinamita de primeiro, como sempre, e Platero dando un poquinho traballo ao seu xinete, pero como todos os anos. Nesta pista que temos aquí montada, que o que teñen que facer é dar a volta completa. Dar a volta completa e os tres primeiros que pasen, pasan a final e corren despois na final todos xuntos. E corren despois na final todos xuntos. Daquela, cales son os que pasan a final? Os tres primeiros, os dous primeiros? Os tres primeiros de cada manga. O podio de cada manga. E dicías que Dinamita é o favorito. Dinamita é o favorito desde que ven, sempre é o favorito. Pero nos vimos, amigos, como estaba aí Lupita cun xinete de 5 aniños solo. Eso ten que contar doble. Efectivamente, aí vai co pai, que tiña moita ilusión de participar este ano, entonces deixouselle, sí. Pois mira, está xusto chegando por aquí. José, vente, porque están chegando os campións. Aí o temos. Mirade por aquí, amigos, como chega Dinamita, que efectivamente era o que nos dicían que era o auténtico favorito de todos. E nós, aí o temos, despedimos esta conexión aquí, dándolle noraboa. Noraboa! Aí dille unhas palabras aquí a Galicia despois de gañar esta carreira. Moi bo... Ah, ven pa aquí. Dinamita é un crack. E Dinamita, amigos, con el despedimos conexión desde Escairón. A Fórmula Burra, sempre máxica. Grazas, Óscar, compañeiro, para carreiras as que bota teu cámara. Por certo, non sei se ia entre Dinamita e Lupita, pero ese xinete que viron caer, que non se preocupe ninguén, que está en perfecto estado. Hoxe falamos desta do Sabiñao, de Escairón, pero non é a única festa que temos en Galicia, Rocío, nas que o burro é o protagonista. A ver, a de Escairón é unha das máis famosas, pero é que ao longo da nosa xeografía non teremos Norfestas, pois evidentemente tiñamos que ter tamén algunha que outra pois dedicada aos nosos burros. Miradme a primeira, que nos vamos ata Tui, a festa dos burros de Tui. Ali percorren as rúas engalanadas, esas rúas de pedra, pois aí o burro é o protagonista. E de Tui, ímonos a ir dos meus veciños de Vilanova, San Miguel de Deiro, aí teñen unha carreira de burros, onde se celebra pois nas inmediacións do Pazo de San Roque. Aí pois en Vilanova que se falla unha exaltación da tradición. E se falamos de carreiras de burros, vámonos por aí a Padrón, porque nas festas da Pascua podemos dicir que é unha das citas ineludibles. Estamos todos pendentes aí desa romería. E xa para rematar este percorrido polas festas e romarías que temos en Galicia, rematamos en Muiños, en Ourense, nesas festas das sopas de burro ganso. Bueno, pois aí o burro tamén é un dos grandes protagonistas e onde se celebra, pois sobre todo, a tradición polo rural. Porque unha cousa vos vou a contar. O burro é e será sempre símbolo do noso rural, símbolo da nosa tradición, e podo vos dicir que é un dos animais máis fermosos que temos xunto cas nosas festas en toda a xeografía galega. É ou non é, compañeiros? E Que me tanto contades? que aí en Muiños, aparte de comer sopas de burro canso, tamén hai procesión con burros. Non sei cantas especies de burros haberá no mundo, pero ante o noso fariñeiro non hai ningún, Si hai. Ningunha, que bonito, demais esa historia, como levaba a fariña e o farelo desde o muiño para casa. E ademais o interesante é que non ten unha personalidade de traballo, porque o burro é bastante terco, e aínda así canto nos axudou. Para mí é unha das cousas que máis me gusta dos nosos animais galegos, que, por certo, non está constituído como raza. Deberíamos loitar para facer un burro fariñeiro con Pois hai que poñerse aí, porque xa que estamos aquí, non? Pelexamos. Viaxábamos ata unha das panaderías e contábannos que ali, bueno, pois os seus anteriores donos repartían o pan a burro. Un burro fariñeiro. Un burro fariñeiro. Que bonito, Que que pavera gustante. esta de Escairón, verdade, Manel? A carreira.
A carreira, eu me acordo unha vez, en unha época en Centroña, que tamén había moitos burros. Cando nacín eu ali en Centroña. Animais. Sí. De todo, de todo. Para, era o que Había quería de explicar. todo. Había moitos burros que axudaban nas casas. Ahora sigue habendo burros. Pero bueno, non daqueles que axudaban nas casas. É verdad que eran graciosas. Ahora, a ver se non sei se lle pode dar moita publicidade porque xa mellor vañen os animalistas me teñen mal. E acabaron as carreiras. Pero coidan moito todo. A verdad que este, como chamaban ao rayo este, o veloz. Dinamita. Vites como lle metía? O burro está ben cuidado, brillaba o lombo, Dios, que Dinamita. E non podes pesar máis de 90 kilos para montar del, tes que non polle despois o bozal. Bueno, claro, vanse en cadeira. Todo moi Non levan cadeira, bicho. Non pode ser, non valgo pa tampouco, non jinete. pode ser, así que Non está valgo moi pa ben. Grandes, es veciños que manteñen viva a tradición aí no Sabiñao, en Escairón. Por certo,